A mí o que nos parece é que non deixa de ser a consecuencia desta política que se está realizando, e volvo a decir, de descontrol absoluto dos mercados chamados mercados financeiros, de non poñer reglas, da especulación bárbara, donde, dende unha axencia de calificación a calquer organismo privado, pois decide, en fin, a solvencia ou non dun Estado. Poderíamos falar da propia política da Unión Europea durante tanto tempo prestando o Banco Central cartos aos bancos para que logo compren débeda pública, deste desvarío no que estamos. O grave deso é que Portugal acaba de caer no rescate, veremos se non caen outros no futuro, e iso terá como consecuencia que a poboación portuguesa, e iso máis grave, se me permite, vai a sufrir importantísimos recortes nos seus dereitos sociais, laborais, salariais, etc. Polo tanto, eu si quixera, en fin, xa sei que sirve de pouco, pero expresar a miña solidaridade co pobo portugués.